Moi boa tarde a todas e todos. Gracias por asistir a este acto, un pequeniño acto de inauguración ou reinauguración, unha vez máis, das nosas pistas de tenis. Non? Atopámonos aquí neste complexo deportivo do noso concello para mostrar unha vez máis a clara aposta do noso equipo de goberno por mellorar as instalacións deportivas. É un gran día para nós, despois dun ano de estar noutra instalación deportiva con outra inversión importante como foi de case 200.000 euros na mellora do campo de fútbol de Cepelo, co cambio de Tepe, os atopámonos aquí para inaugurar estas pistas de tenis, unha inversión de preto de 80.000 euros, unha inversión que despois de 10 anos era moi necesaria. Sinto que para o club de tenis pois non é un día moi importante porque agora non van ter excusa cada vez que perdan, porque antes a culpa era do alcalde por non mellorar as instalacións deportivas, vale? Tiñan moitos baches, tiñan arenas, tiñan non sei que. Entón, o tesoreiro, a partir de hoxe, non vai ter excusa ninguna. Por tanto, hoxe, quero agradecer a todos os asistentes, quero agradecer aos membros da corporación, ao club de tenis que está aquí presente con toda a súa directiva, a moitos nenos e nenas que se atopan por aquí, que van despois a facernos unha demostración, que están nas escolas deportivas municipais de tenis, que lle dan clase, pois, lóxicamente, o personal do Club de Tenis de Negreira, e, por tanto, é un día importante. Despois faremos o descubrimento desta placa. Levamos nos últimos 2-3 anos máis de 300.000 euros de inversión no noso concello mellorando instalacións deportivas. Quero agradecer públicamente ao presidente da Diputación da Coruña, a Valentín González, por estaros aquí e, sobre todo, por colaborar, pois, como tamén di esa placa ou esa lona que está aquí nesta instalación deportiva, nestas inversións que facemos a través, neste caso, da aportación da Deputación da Coruña a través dos post-plus de inversións de obras que, lóxicamente, os gobernos municipais temos que decidir onde invertimos eses cartos, non? Somos un concello referente, un concello de escasos 7.000 habitantes e que somos a envidia de moitos concellos da nosa contorna polas instalacións deportivas que temos. Se botades unha ollada aquí ao noso alrededor, temos o pabellón, o campo de fútbol de herba natural, que é a envidia de moitos concellos, 3 pistas de tenis que vamos a inauguraros aquí, 2 pistas de pádel aquí a nosas costas, unha piscina climatizada, do cal eu no seu momento tamén fixen a colocación da primeira pedra con señor Fernández Moreda, daquela, fai 20 anos, cando eu empezaba en política, xa teño pouco pelo. Pero estamos orgullosos de ter este complexo deportivo porque demostramos unha vez máis a nosa clara aposta polo deporte no noso concello, non? Sabemos que non damos chegado a todas, é nos imposible porque, lóxicamente, desos fondos que nos ven da Diputación da Coruña ou da Xunta de Galicia, temos que priorizar e moitas veces pois dar cabida ás necesidades de todos os nosos veciños. Pero, repito, estamos orgullosos do traballo que estamos levando a cabo. Esta inversión que tiñemos que ter rematado o ano pasado, pero polas casuísticas que se deron na licitación da obra, pois retrasouse un pouquiño. Pido disculpas, aínda que non é algo que nos afecte ou que seamos nós culpables dentro do equipo de goberno, porque eso, evidentemente, como si yo expliquei tamén aos do club de tenis en varias reunións que mantivemos, vale? Pois como funciona a administración neste caso, non? Co tema da licitación, retrasos, nun primeiro momento quedou deserta, igual que outras obras aquí no noso concello, houbo que volvelas a sacar e, por tanto, se demorou neste caso todo o que foi a construción e a mellora. Despois tivemos outro pequeno hándicap que foi a climatoloxía que temos na nosa Galicia, non? E, por tanto, bueno, pois retrasouse un pouquiño máis. Pero creo que hoxe é un día importante para todos nós, un día importante para o club de tenis que tamén van poder disfrutar destas pistas a partir de agora e que esperemos que consigan moitos éxitos. Aquí, gracias. Aquí despois vai haber uns retos porque, bueno, Valentín creo que neso, bueno, non vou dicir máis 50, máis 55, máis 45, porque así podemos saber a idade
ou do presidente da Diputación ou do presidente do Club de Tenis. Pero vanos facer unha demostración despois de como se xoga o tenis, vale? Pola miña parte, nada máis. Vou dar a palabra a Jesús Mariño para que nos dedique tamén unhas palabras de agradecemento e sobre todo aos rapaces que hoxe contamos aquí con eles e que queremos que formen parte deste acto de inauguración das pistas de tenis, vale? Moitísimas gracias a todos e moi boa tarde. Bueno, boas tardes a todos. Hoxe é un día que no noso concello hai moitos eventos. Eu sei que hai xente que quería estar aquí, pero hai un partido importante de Cepelo, está foliada a Barcalesa, pero bueno, os que estamos son os que estamos aquí, estamos moi ben rodeados do alcalde, do presidente da Diputación, eu estou agradecido a todos os que viñestedes, como vedes eu veño ca roupa de deportes, porque a miña idea era retar aquí ao alcalde a máis ao señor presidente. Bueno, o señor presidente xa estou pensando, porque me dixo que levaba moito tempo xogando ao tenis. Sí. Pero ao alcalde podíamos xogar, por exemplo, unha aposta para ver se quen pagaba os vestuarios. Tan ansiados vestuarios. Como digo, estamos moi ben rodeados, temos ao alcalde, ao presidente, temos a concelleiros do equipo de goberno, temos a concelleiros da oposición. Dígolle aos membros do Club de Tenis que non hai ningún día mellor se queremos pedir algo que é o día de hoxe. Co cal, xa sabedes. O Club de Tenis Negreira, en este 2025, cumplimos 35 anos de existencia. Recordo aquel 1989, 1988, que un grupo de amigos, pois, ante o alcalde que por aquel entón era don Xosé Manuel López Tuñas, insistíamos nas construcións dunhas pistas de tenis. Era difícil en aquel momento apostar polo tenis, porque todo o que non fora fútbol era unha inversión complicada. Eu creo que despois de 35 anos quedou demostrado de que esta inversión foi unha boa inversión, sobre todo por rapaces, por club e por moita xente que practica deporte. Bueno, quería dicir ao señor alcalde que as pistas quedaron moi bonitas. Dá gusto velas. Concello de Negreira, en letras ben grandes, unha placa que xa tuve a oportunidade de ver, Ángel Leis, pero dame un pouco na alma levantar a mirada e mirar cara a cara ao García Calvo e ver un campo municipal que pon SD Negreira. Por ningún lado nas pistas veixo nada mencionado o Club de Tenis. Eu creo que é un recuncho por aí, unha lona, nun fondo, non estaría mal que recordara un pouco o Club de Tenis. Creo que despois de 35 anos o merecemos. Nada, non vou aburrir máis, vale? Só quero ter a oportunidade que está aquí o presidente da Diputación para agradecer as axudas que cada ano ofrece ao deporte. Digo de corazón, sin as cales, un club como o noso, modesto, sería moi difícil subsistir. Pola inversión esta, por suposto, ojalá veñan moitas obras máis como estas. Só pido a toda a xente que utiliza as instalacións que faga un uso responsable dela. As pistas son para xogar ao tenis, non para xogar ao fútbol, nin para darlle a merenda aos rapaces. Espero que o Concello tamén, a partir da hora, non quede só na obra e se faga un mantenimento de vez en cando. Gracias a todos por estar aquí e dou paso ao presidente da Diputación. Bueno, pues moi boas tardes a todas e a todos e moitas grazas por convidarnos a esta inauguración. Vou a ser breve antes de que chegue a choiva porque viña hacia aquí, vos anuncio. Este home fai 30 anos inauguraba as piscinas, este home hai 30 anos inauguraba a creación do Club de Tenis. Se queredes manter o pelo, vos recomendo que en Negreira non inauguredes nada. Pero... Pero para nós, a verdade é que, dicía o presidente do clube, cada ano incrementamos o orzamento para soster o sistema deportivo da provincia da Coruña. Estamos este ano en 863 clubes que financiamos, non? De todo tipo, dende o clube máis modesto hasta os clubes que participan en competicións deportivas de alto nivel. Incluso financiamos, lógicamente, a deportistas tamén que son olímpicos, non? Por lo tanto, para nós,
axudar aos concellos a través dun plan que leva dotado en 8,2 millóns de euros dende o ano 2016 ao Concello de Negreira e financiado preto de 300 obras, pois a verdade que vir a comprobar in situ que axudamos a que estes rapaces e estes vellos pois podan practicar deporte, pois para nós é a gasolina da política, así ten que ser. Grazas a todos e a todas, grazas tamén aos partidos da corporación e, por suposto, ao meu amigo Manuel Ángel, que non nos deixa descansar nin de noite, nin de día, nin do día de fin de ano ás 12 da noite, pide pa Negreira. Moitas gracias. Experimento da plaza.